día, Lucía. Un placer que estés aquí comigo para falar da Universidade de Vigo e do futuro da universidade. Gracias a ti por invitarme. Un placer. Ti pertences á delegación de Xurídicas, a túa carreira de Relacións Laborais E recursos e humanos. Recursos Humanos, moi Sí. ben, que ademais é unha carreira moi importante porque eu, pois na miña traxectoria me din conta de que un dos aspectos máis difíciles é tratar cas persoas, non? E aínda que somos a Universidade das Persoas, é moi difícil porque somos colectivos moi diferentes, entón é importantísimo saber como tratar coas persoas, non? En ese sentido, pois, un pouco das xuntanzas que tuvemos estes días, vemos que a participación do estudantado na universidade e nos distintos órganos de representación da universidade non é moi elevada, pero é un caso diferente na vosa facultade, non? Sí. Porque podedes, pois, por exemplo, a vez que hai eleccións á reitoría, hai eleccións ao claustro, e tedes aí un 25% de representación no claustro, non? E empeza porque nin siquiera os alumnos o sabedes, non? Os estudantes non sabedes que tedes esa representación, e logo podedes ter representación nos departamentos, nas facultades, no Consello de Goberno, en outras moitas estruturas, non? Eu creo que vos tedes algún truco, non? Para que isto ocurra e que sí que haya moita máis representación que o mellor que noutras facultades, non? Ou noutras escolas. Entón, como facedes? Explícanos un pouco a túa... Pois, bueno, nós tamén funcionamos como funcionamos, que eu considero que funcionamos bastante ben, grazas á nosa presidenta, que é unha persona moi activa e que fomenta un montón a todos os estudiantes a participar. Pois nós, o día do curso cero, o decanato invítanos a dar unha pequena charla aos novos de primeiro e nos explicamos un pouco que somos, que se fai na delegación, e logo durante as primeiras semanas de clase recorrémonos aula por aula nos diferentes cursos pois para facer as eleccións a delegados. Que pasa? Que naquelas nas que se presentan máis de 2 persoas, pois os outros que se presentan e non salen, como que se quedan aí un pouco e pois nos creamos a figura dos colaboradores, porque temos varias vocalías para traballar e pois non entraches, pero podes estar na delegación non como un membro nato con voz e voto, porque ao final non foches electo, pero podes participar. E implicas a todo o mundo a que Claro, participe na delegación e ademais eso permite facer relevos, non? claro, e Porque despois ti estás a piques de cando rematar. eu estou xa de salida, Estás a de min salida e, polo tanto, tes que facer ese relevo pronto, non? si eu como vicepresidenta, que tamén levo as redes da miña facultade, xa lle teño botado un ollo a algúns dos que máis participan Para animalos. para animalos a relevarme en redes e que se metan tamén en mesa. Bueno, e tamén que participen un pouco pois Claro, todas as si. actividades do centro, non, da universidade, porque tamén outro dos aspectos que veíamos, non, que especialmente no campus que ti estás, no campus de Vigo, están un pouco baleiras as facultades, non? E a Sí. partir dunha hora temos unha sensación de casi campus fantasma, non? Sí. Nós queremos revitalizar un pouco os campus, e incluso pois, pensamos poñer algunhas mesiñas por ali para que poidades quedar a comer fora, pois cando veña o bon tempo, a primavera, e buscar pois outras maneiras, non, de actividades culturais, actividades deportivas, non, que fomenten esa vida no campus, non? Non sei como vedes vos, ou se podedes aportar aí algunha idea. Nós cando facemos actividades sempre intentamos que sexa pola mañá, porque sí que é certo que se faz algo pola tarde, na nosa facultade veñen os de cuarto, porque cuarto é de tarde, entón os únicos que están son os de cuarto, pero os outros 3 cursos non, e sí que vemos, eu cando empecé na delegación había bastante, a xente era bastante activa na delegación, e duns anos para cá sí que baixou un pouco a participación, de que a xente ve moito a clase, fai as súas horas de clase e no marcha. primeiro vitrasa que poida coller para baixar a cidade, pois marcha. Bueno, ese é o problema de que o campus está un pouco afastado, Sí. non? Aí tamén temos os problemas de transporte. Non sei se ti eres de Vigo ou eres tamén de algún... No, eu veño de Gondomar, de teño... Gondomar, pois... Porque, bueno, miña tes nai problemas. presionoume moito para sacar o carné, pero tes... é certo que se eu non tivera carné, ir ao campus e quedarme pola tarde é algo moi complexo, porque creo que buses teño 2, un para subir e outro para baixar. Claro, aí tamén temos un pouco no programa facer ese análise dos concellos limítrofes un pouco pois, para fomentar posibilidades de incrementar o transporte, non? E facer un transporte pois, máis axeitado, e incluso tamén temos a idea do transporte entre campus cidade e campus Vigo, non? Campus monte, digamos, non? Que estamos aí moi apartados, non? Sí.
esa é a idea tamén a futuro. Bueno, eu estou en deportes tamén e estou facendo unhas enquisas de preferencias deportivas para ver como se pode mellorar o servizo e todas esas Ajá. cousas. E en dificultades que atopaches para facer deporte na Vigo, incomunicación, malos horarios, que está, bueno, no medio do monte e quédame fatal. E, bueno, sí, creo que sería Sí, un e aspecto por moito que fagamos campañas de movers ou moitas outras que facemos, pois ao Sí. final, pois sí, efectivamente a xente non ten ocasión, non ten tempo porque lle perde o autobús, entón é moi difícil, non, fomentar Sí, e dinamizar, non, nese sentido, a área de deportes, non, é que eu pero creo que tamén un punto moi que deporte fas ti? eu non fago deporte, o Ah, sea, vou a pois hai que facer deporte, sí, porque o deporte é saúde e benestar e hai que sí, a animarse a ver, facer deporte. fago funcional, pero non nada de competición. Fixen atletismo durante varios anos, pero bueno, deixeino xa fai moito tempo. Pero Moi sí ben. que fixen deporte. Moi ben. E logo, pois, algún outro aspecto que queira salientar, pois, con respecto a outras queixas así que tamén tivemos, foi con respecto ao sistema de avaliación, que cambiamos a normativa, Mm, que sabes que esa normativa foi pois moi discutida, estuvemos meses e meses, estabades vos todo as distintas delegacións presentes, e ao final, pois, parece que a xente non está moi contenta con ela, porque ao baixar tanto a porcentaxe, mm. pois incluso é moi difícil acadar notas moi altas, non? Porque empezas a perder un pouquiño aquí, outro pouquiño alá, e queda ao final difícil ter unha media elevada, non? Pois para poder Mm. continuar ao mellor pois unha carreira investigadora ou para acadar algunha bolsa ou algunha cousa. Non sei como vedes vos aí en xurídicas, que facedes máis exames tamén. Sí. Nós, que eu cando entrei, os 2 primeiros anos que non estaba esta normativa, pois ti tiñas a opción de ir por continuo ou por final, e é certo que en algunhas asignaturas onde facías o exame teórico e práctico o mismo día, moitos profesores facían que si ti de media, indo por final, eliminando toda a nota de continua, tiñas mellor nota, púñanche a de final e non a de continua. O facer os exames por separado, xa non. Ou vas por final ou vas por continua, entonces si renuncias a continua, arríscaste a suspender porque perdiches a nota de continua, pero si non renuncias, arríscaste a ter menos nota. E sí Bueno, que é mellor algo eso se pode que contemplar darlle unha volta aí á mm, normativa e que este aberto sempre esa opción de ir a continua ou a, non? Eso sí, claro, podemos pero valoralo. era algo que tes que decidir o día antes do exame, entonces, bueno, pois sí que foi un pouco lioso e algunhas persoas da miña clase sí que lles afectara. E logo o tema de que hai profesores que, bueno, se vas por continuo, tes estes exames, pero que tes que acadar unha nota mínima ou suspendes a materia, pero sin a opción de ir a xaneiro, indo directamente á recuperación. Entonces, a min sí que me afectou unha vez de ter que renunciar a esa continua, porque dixen, claro, eu non podo ir a este exame, non me vai cambiar, e vaime mandar a xullo directamente, entonces, pois nada, terei que ir a xaneiro e sí que é unha asignatura moi problemática, en concreto esa, dos que fan a evaluación así. Bueno, pois entón non tedes máis que pedilo e que podamos revisar un pouco esa normativa de avaliación e estudar un pouco un xeito mellor, porque o que está claro é que tamén temos que cambiar un pouco o xeito de ensinar, Mm, non? Porque agora pois coa inteligencia artificial pois cambiou un pouco todo sí. e incluso pois toda a información ao mellor non precisas tanta memorística, aínda que, bueno, pois no ámbito xurídico sí que está un pouco baseado pois Sí, nas leis e na memoria das leis, pero bueno, hoxe en día están todas escritas e podes consultala en claro, calquer pero momento. como persona de Relacións Laborais e Recursos Humanos, que a lei coa que estás máis sempre o Estatuto dos Traballadores, que reforman casi cada 3 meses, Sí, sí o texto que refundido do estatuto. claro, sí que nos queixábamos moito de por que teño que aprenderme os artigos que son que o 36 agora non me lembro cal era o 36, pero eu tiña que sabelo. Si mañá igual me cambian esta lei Xa non é o xa 36, o mellor é o claro. 42, non? Claro, entón, vale, teño o exame práctico, tes que saber a normativa de memoria e se citas os artigos mellor, e hai veces que se non os citas perxudícante, dis, bueno, pero é que para que me vou a saber isto se eu o día de mañá cando este traballando podo consultar a lei? E bueno, mañá mesmo pódeno cambiar e xa non me E vale o xa que non te vale sabía. ese artigo, non?
Sí, eu creo que hai que repensar e darlle unha volta pois, a ese xeito, non? O que pasa é que, bueno, foi un cambio, nos últimos anos hubo un cambio tecnolóxico moi grande, Sí, non? Tamén para todos, non? Entón temos que ir pois, adaptándonos pouco a pouco a esas novidades, non? sí. E temos que pensar nunha forma, nun xeito diferente e tamén pois, impulsar desde a Universidade de Vigo pois, novas metodoloxías de innovación docente, que xa o estamos a facer, non? E de feito, bueno, pois falábamos tamén en algún antes con outra compañeira que fixera os cursos online de igualdade, o sea que xa temos tamén pois, moitas ferramentas dese tipo, non? E cada vez pois, haberá que ir máis hacia esa dirección, traballar con microcredenciais Mm. que tamén fomentan determinados aspectos prácticos ou competencias, non? Dentro do estudantado Mm. que tamén son moi necesarias, non? Pois o traballo en equipo, pois como falar en público, que vos o tedes xa un pouco de serie casi, pero bueno, é moi Bueno, importante. aí de serie eu nos meus 4 anos non fixen absolutamente nada de oratoria Non? e creo que en dereito tampouco se fai. Hai Bueno, un antes club facían de... exámenes orais, Sí, pero bueno, Sigue habendo algunha eu creo materia que con examen. fixen un en primeiro e era constitucional, si mal non me lembro, pero sí que máis exames orais non fixen. Creo que en dereito sí que se leva un pouco máis, pero o de oratoria tampouco tocamos moito nós. Bueno, pois haberá que darlle máis peso tamén, porque é Mm. moi importante, non? Sí, sí, porque nós ao final, aínda que non estudiamos dereito, somos graduados sociais e podemos ter as mesmas funcións e o mesmo papel que un avogado laboralista nun xuizo. E é unha mágoa que nós non teñamos formación en oratoria cando podemos defender a un cliente igual que faría un abogado laboralista. Claro. E ti que estás a piques de rematar, supoño que xa estás pensando en temas de empregabilidade. Mm. Como ves ese futuro? Consideras que a universidade te aporta coñecementos sobre ou opcións, non? De traballo, non? Desde a área de estudiantes e captación estamos continuamente anunciando ofertas laborais e incluso dentro da propia universidade, Mm. no ámbito da investigación, cada mes sacamos unha convocatoria. Non sei se aí consideras que deberíamos pois aportar algo máis, non? Ou se, por exemplo, pois, asinamos un convenio con LinkedIn tamén para promover a relación coas empresas, dos estudantes, pero cecais podamos facer algo máis. Eu estou contenta porque sí que sabes moitas cousas, é certo que hai moitos correos moi longos e que ao final, pois se non estás buscando activamente traballo nese momento, igual que pasas un pouco máis, pero por exemplo, nos na nosa facultade hai unha profesora que cada vez que ten unha oferta laboral, pois correo aos estudiantes de mira, igual vos interesa ou igual non, e son as prácticas desto e pois sí que estamos bastante conectados e logo con... Bueno, as prácticas en Mm, empresa tamén axudan un pouco sí. a fomentar, non? A coñecer un pouco esa experiencia profesional máis directa, non? Sí, e logo estas xornadas estas cando veñen as empresas, Sí. que está bastante ben, eu fun unha vez fai uns anos, estarei atenta cando sexa esta, a ver se podo ir, e que as empresas bastante cercanas e, pois, mira, deixote a tarxeta e mandasme o currículum e miramos, entonces creo que está Bueno, pois bastante ben. seguiremos fomentando ese tipo de accións, non? Para Mm, promover a empregabilidade no noso estudante. Pois moitísimas grazas, Lucía, un placer a charlar ti, contigo. igualmente. Gracias.